E logo temos tamén personaxes femininas moi potentes, non podo deixar de falar do meu favorito, da miña personaxe favorita, que é a señorita Babel, Mm. que solo ten 3 libros, que precisa So outro 17 máis, e tamén son personaxes sempre moi Mm. potentes as mulleres na obra de Leicia Costas. Parecíame importante reivindicar o papel da nena e da muller no mundo da ciencia e por iso creei ese personaxe tan excéntrico, pode parecelo, pero superintelixente, independiente, autónoma, e que se sae un pouco das marxes. Ela é Sempre unha creativas sí, tamén, como con unha necesidade de crear tamén outros mundos e de mellorar tamén sempre un pouco o mundo no que viven, de axudar, pero dende a súa, vimos dicir, dende a súa locura, un pouco, pero sí, porque non totalmente. encaixa nas esas casas, non, que parecen deseñadas para Ujú. nós, hai que ser esas caixas, desta determinada maneira. Babel é unha absoluta outsider, pero creo que é importante que haxa protagonistas femininas para que as Totalmente. crianzas, pois, teñan tamén os referentes, polo menos que eu non tiven. Claro. Leicia Costas, que é unha autora moi premiada, con moitísimos premios, Premio Nacional de Literatura, Premio Lazarillo, varios premios Merlín, leín ou escoitei nalgún momento esa chamada do